Agora imos a digitalizar o noso debuxo da peonza. O imos facer un programa de debuxo vectorial e software libre chamado Inkscape. E imos a traballar única e exclusivamente cunha ferramenta, que é a ferramenta debuxar curvas Bézier e líneas rectas. Facendo que? Facendo edición de nodos. Para explicalo, vou facer o meu debuxo, pero en vez de partir como a vos dun debuxo propio, vou partir dunha fotografía. Entón, o primeiro vai ser empezar arquivo, importar a fotografía que vou traer como a base. Sería esta fotografía de aquí, que é unha peonza tipo a da película Inception. Vale. Non me preocupo, non a vou ligar, vou a enlazala porque despois non quero guardar a fotografía dentro do arquivo. Ben, collemos a ferramenta Bézier que nos sirve para poñer nodos. Os programas de debuxo vectorial gardan os debuxos non en píxeles como os programas en mapa de bits, senón mediante puntos notables ou nodos. Imos comezar entón con esta ferramenta Bézier debuxando unha liña recta que será o eixo de simetría da nosa peonza. Vou ter pulsado o control para facer unha liña completamente vertical. Se quero deixar de facer liñas, dou clic co botón dereito. Xa teño a miña liña, vou a chamar ao acoplable, a ventana acoplable, recheo e borde para poder cambiar as características da nosa liña. En concreto, quero que teña unha cor de trazo de cor vermella. E quero que ese estilo de trazo sexa moito máis gordiño, vermella, non blanca, porque estás aquí. Vale. De acordo, vermella. E que ese estilo de trazo sexa de 0,8 milímetros, por exemplo, para que o vexamos ben gordiño, e que sexa tipo eixo de simetría. Moi ben. Salimos deste obxecto coa herramienta selección de obxectos, volvo coller a ferramenta Bézier e vou debuxar o perfil da nosa peonza. Como? Incluindo nodos. Os nodos se poñen simplemente dando clic onde nós queramos que haxa un nodo. Vemos que a curva vai cambiar. Imos a traballar só con nodos de recta nun principio, vemos despois como podemos editar eses nodos para que sexan curvas. E máis ou menos pecharía a miña peonza aquí. Botón dereito, deixo adición. Vale. Selección de obxecto, obxecto seleccionado, selección de nodos e edición de nodos. Nun debuxo vectorial, os nodos poden ser nodos de vértice, que fan un vértice ou unha esquina, ou nodos suaves ou simétricos que fan, ou nodos suaves que son nodos de curva. Dentro dos nodos de curva poden ser simétricos ou asimétricos e as liñas poden ser liñas rectas ou liñas curvas. Simplemente se me poño encima da liña e pincho e arrastro, xa fago unha curva e podo axustar a curvatura a onde eu queira. Pero si é certo que vedes que aquí queda un pouquiño antinatural, polo tanto, o que podo facer é seleccionar os nodos como facendo clic con eles e decirlle que sexan nodos de curva. Non é necesario que o fagamos porque non imos poder virar esta SVG en Inkscape ou en Inkscape en Blender, vale? Entón, o que si me interesa quizáis é pois un pouquiño, por decir o que despois imos facer tamén no Blender, sería coller os nodos iniciais e finais, ir a buscar algo para alinealos e alinealos. Moi ben. A maiores, vou eliminar esta fotografía e vou incluir un recadro. Un recadro que vou facer sen liña, shift pulsado, de cor recheo blanco, por exemplo, ou de recheo pois un pouquiño máis menos blanco, así amarelo, e vou enviar atrás ao fondo. Vale? Esta vai a ser a miña imaxe. Moi ben. Como facemos para gardala? Para gardala imos facer arquivo, gardar.
Cando gardamos un debuxo vectorial, que vou gardar no meu escritorio co nome Peonza, se garda en formato SVG, que vai a ser outra vez editable. Podemos volver a cambiar os seus nodos. Se eu o quero exportar para levalo a Blender, por exemplo, o que teño que facer é precisamente exportalo. Arquivo exportar. Se me abre este cadro de diálogo de exportación, imos exportar só o debuxo, abondan os 300 píxeles por pulgada, de feito sobran, lle damos un nome e unha ruta para gardalo, o gardamos no escritorio, voulle chamar o nome perfil Peonza, ok, e lle damos o botón exportar. E así xa estaría.